Hai anos que o gaiteiro máis laureado de Galicia abandonou os concursos e xunto co seu paisano de Fene, o acordeonista Diego Maceiras, forman un dúo que anda xa polo cuarto disco. O último grabado en directo hai uns meses nunha actuación en Moscova, un traballo producido en Rusia que xa saiu ao mercado naquel país. Isto foi na Catedral Católica de Moscú e había máis de 1000 persoas vendo, lembro, e tocamos cun organista rusa e cun guitarrista ruso tamén, é dicir que houve esa fusión que aparece no CD que están con nós, non? Foi unha experiencia moi boa. Despois tamén tocamos na típica sala rusa xusto pegado, penso que no Kremlin ou por aí, o sea, foi unha experiencia única levar a música galega a Rusia e con xente que non sabía casi seguramente nin o que era unha gaita, non? Na xira deste ano, Bellón e Maceiras estiveron tamén na Argentina e todos en deixar un dos seus proxectos máis novos, a academia que montaron no seu pobo. Por que non facemos unha escola da cal, pois mira, o día de mañá podamos ter aí uns alumnos, pois que, bueno, que sempre é un orgullo, non? É dicir, sacar xente nova, ou xente maior que toque, non? Pois darlle uns consellos o que podemos axudarles e que o pasen ben. A ver, vamos a mirar. Vale, pero... Porque esta es una pintora escultora y trabajo mucho tocando la gaita. Una exposición en París, en Provence. Ana chegou de París para pasar un mes en Fene. Quere que Bellón lle aprenda a tocar a gaita para ambientar as súas exposicións. Ao mesmo tempo, soña tamén con chegar a ser coma el.